O Concello de Ribeira organiza un plan de formación totalmente gratuito para o sector hostaleiro da localidade, que incluirá un total de 8 cursos específicos para mellorar as capacidades dos profesionais que traballan neste sector. A través desta iniciativa o Concello impulsa novas accións destinadas a combater os efectos da COVID no municipio. Isto enmarcase na estrategia que temos de turismo do ano 2020-2021 e con isto que queremos axudar a este sector, que é un sector que últimamente está pasando unha situación bastante dura, e creemos que con isto faremos unhas boas formadores e teremos un gran resultado. Os encargados de impartir esta formación, que se desenvolverá de decembro a abril, serán os reputados chefs Quique Piñeiro e Eloi Cancela. Cada curso non está orientado únicamente a unha parte da hostelería, sino que está, por exemplo, pois dende os desayunos ata facer co tema maridaxe con viños, facer cociña para levar, para que eles saquen o máximo proveito e ideas novas de cara ao futuro inmediato ou ao medio plazo. Que estamos moi ilusionados co curso, sabemos que acertamos plenamente cos mestres e agora, pois a hostelería que se anime, que non todo o mundo sabe de todo, e sempre o seguir perfeccionándose e adquirindo conocimientos, pois vai a ser bo para a persona, pero tamén para o seu negocio. Os cursos serán realizados nas instalacións da Escola de Hostalería, situada no primeiro andar do edificio do Mercado Municipal. Entre as propostas a realizar atópanse cociña para levar, elaboración de tapas ou alérxenos e propostas para novos hábitos alimentarios. Poden optar a estes cursos os profesionais da hostelería e a restauración que estean en activo, en ERTE ou en situación de desemprego. As inscricións realizaránse unha por curso enviando un correo electrónico a eventosturismo@ribeira.gal. Para máis información, os interesados poden consultar a páxina web municipal www.ribeira.gal.